As mulleres dedicadas á limpeza serán as protagonistas o 8 de marzo en Ribeira. O Concello homenaxará a este gremio cun acto central no auditorio para poñer en valor a estas traballadoras. O 8 de marzo conmemorarase en Ribeira cun acto institucional que servirá de homenaxe ás traballadoras da limpeza, un gremio históricamente ocupado por mulleres e cunhas duras condicións laborais que agora o Concello ribeirense pretende poñer en valor. Dende o Centro de Información á Muller de Ribeira destacan así o exemplo de superación e esforzo que proxectan estas traballadoras. O acto principal vai ser o sábado, o día 8, ese día imos homenaxear o colectivo de mulleres traballadoras da limpeza. E por que eliximos este colectivo? Sendo todos moi importantes, eliximos este colectivo primeiro porque as mulleres, porque son mulleres e porque quizás sea uns dos colectivos máis feminizados, non? Porque a maior parte das persoas que se dedican á limpeza son mulleres. E segundo, porque as mulleres representan coa súa fortaleza e co seu traballo diario un exemplo de superación e de esforzo. Queremos, por tanto, con este acto adicado ás mulleres traballadoras da limpeza, visibilizar a veces a invisibilización do traballo da limpeza. Non? A programación do 8 de marzo en Ribeira comezou xa hoxe coa conferencia Rachando o silencio imposto na historia da arte, no que se abordou o papel secundario ao que se viron relegadas moitas mulleres ao longo da historia. A conferencia parte a Carolina Casal Chico, que é unha investigadora independente da Rede de Estudios Medievais da Universidade de Santiago de Compostela. Que o título é moi significativo, titúlase Rachando o silencio imposto na historia e, como dixo Cruz, está dedicado a aquelas mulleres que artistas que pola súa condición de mulleres non podían firmar as obras, eran consideradas como unha especie de musas e as obras eran firmadas pois por grandes artistas, non? Cando elas estaban detrás de toda esa creatividade. Mañá comezará outra das partes do programa polo 8 de marzo coa apertura da segunda mostra de mulleres creadoras de Ribeira no Centro Cultural Lustre Rivas. Porque consideramos importante, non, que dende a cultura pois non só se ten que estar para o divertimento, senón tamén para a transmisión de valores e diferentes reflexións. Facémolo un novo ano con esta segunda mostra colectiva de mulleres que iniciamos o ano pasado ca historia de Carmina Romero, unha muller como tantas que tivo que sacrificar pois a súa capacidade artística e o seu talento aos coidados dos demais e entón a través dese exemplo pois poñemos sobre a mesa esta reflexión, non, incitando a tratar o tema porque penso que os coidados son a base de moitas das cousas, entre elas do sistema no que vivimos, e sen os coidados que ofrecen as mulleres de carácter gratuito, pois non funcionaría nada, non funcionaría o mundo no que vivimos para nada, non? Dende a Concellería de Igualdade remarcan que neste 2025 se cumpren 30 anos da Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, na que se marcaron as liñas de avance de igualdade de xénero. A titular desta área salienta así que o Concello de Ribeira cumprirá cos puntos principais que se indican dende as Nacións Unidas. Esta campaña mundial da ONU vai este ano a basarse sobre todo en 3 temas: fomento dos dereitos das mulleres e das nenas, promoción da igualdade de xénero e impulsar o empoderamento. Desde aquí, a celebración deste Día Mundial sirve para pedir a medios, gobernos e persoas con liderazgos que tomen medidas e que invirtan na promoción dos dereitos das mulleres e na igualdade de xénero,